Presidente, bo día a todas e a todos. O Grupo Mixto non presentou emendas a esta modificación da Lei da Área Metropolitana de Vigo porque probablemente eu que son viguesa non teño aldea, son viguesa de moitas xeracións das poucas persoas en Galiza que non teño unha aldea de referencia, si que mirei o que lle costou a Vigo, a cidade de Vigo, avanzar, o que lle costou progresar e a falta de apoio institucional que tivo sempre. Por iso valoro moitísimo que os concellos da área metropolitana chegaran a un acordo que permite avanzar na consolidación da área, mellorando os servicios públicos e a calidade de vida das súas veciñas e veciños. As 14 cidades máis poboadas do Estado son Madrid, Barcelona, Valencia, Sevilla, Zaragoza, Málaga, Murcia, Palma de Mallorca, Las Palmas, Bilbao, Alicante, Córdoba, Valladolid e a número 14 é Vigo. As 13 primeiras cidades, ademais de ser capitais de provincia, unha é capital do Estado e varias son capitais das súas respectivas autonomías. E Bilbao, que é a única que non o é, si a cabeceira administrativa do País Vasco, exerce un liderado absoluto. Polo tanto, a única que non tuvo nunca unha consideración especial por non ser capital de provincia foi a cidade de Vigo. O caso de Vigo resulta singular e especial dentro do Estado. Só hai tres territorios onde a capital ten maior poboación que outra cidade da provincia, pero en ningún caso se produce a enorme diferencia de Vigo. Unha é Toledo, onde a maior poboación reside en Talavera da Reina, outra Cádiz, coa maior cidade Jerez de la Frontera, e outra en Asturias, Oviedo, mentre a Xixón ten maior poboación e o motor económico da comunidade autónoma. Quizás por iso a poboación de Vigo sempre tivo unha sensación de abandono por parte das administracións, tanto do Estado como autonómica. O tren de alta velocidade, o hospital privado, son exemplos dos últimos agravios da administración coa cidade. Vigo, a cidade galega máis poboada en os últimos 100 anos, ten experimentado un gran crecemento demográfico, sendo o motor económico e social dunha gran área metropolitana que alberga unhas 465.000 persoas. A maior parte da súa poboación, ademais, está en edade laboral. A área metropolitana de Vigo é a zona máis industrial de Galiza e o motor económico da aeroxión Galiza Norte de Portugal. Os últimos datos do IGE correspondentes ao ano 2012 sinalan que na Coruña xeráronse máis de 6.181 millóns de euros de PIB, o que supón 25.480 euros por habitante. En Vigo, con máis PIB xerado, 7.000 millóns, casi 1.000 millóns máis, a riqueza xerada per cápita é menor, non chegando aos 24.300 euros por habitante. Esta situación especial, tanto social como económicamente, require unha aposta decidida polo desenrolo da área metropolitana que aproveita as potencialidades de desenrolo económico, innovación e cultural que posúe e que a converteron no motor económico de Galiza. Votarei, polo tanto, a favor deste proxecto de lei enriquecido coas emendas aceptadas e transaccionadas. En canto ás emendas rexeitadas, considero que a Constitución do Consello Metropolitano, Cidadá Metropolitano, como un órgano consultivo de participación cidadá que propón e desenrolan as emendas 1 e 2 do BNG debería tomarse en consideración. A participación da sociedade é fundamental no desenrolo da área metropolitana, xa que o obxecto de creación desta é mellorar as condicións socioeconómicas e a cohesión territorial e social da súa poboación. Non se comprende o rexeitamento da emenda 5 de AGE, que incluye dentro das competencias da área metropolitana a cohesión social e territorial cando son aceptadas as emendas 14 e 15 do mesmo grupo que engaden e desenrolan unha nova sección 10 co título cohesión social e territorial. Votaremos a favor da emenda 5 do BNG, pois considero que a área metropolitana de Vigo ten a entidade necesaria para poder exercer as competencias que hoxe exerce a Deputación e que dito cambio de competencias melloraría a prestación dos servizos á cidadanía. Tamén chamamos a toma en consideración da emenda 6 de AGE, pois en resumo propón realizar un plan para cuidar o medio ambiente, preservar a saúde pública e promover o interese pola riqueza cultural da área metropolitana.
As unidades didácticas supoñen o primeiro paso para conseguir que as futuras xeracións camiñen cara a cohesión social da área metropolitana. Non comprendemos por que non se acepta a emenda 25 de AGE, moito menos despois do acontecido en Fandicosta. Por responsabilidade e seguridade cidadá, é importante que se actualice periódicamente o plan de extinción de incendios da área metropolitana de Vigo. Votaremos a favor das emendas 6 e 7 do BNG e das dúas do PSOE en relación ao artigo 33. Propomos ao Partido Popular que considere a emenda número 3 do Partido Socialista, que é moito máis aberta a hora de aceptar novas incorporacións á área metropolitana, sen que o PP explique o porqué dese rexeitamento. Enténdese que a área metropolitana, en función da súa capacidade de medrar, tamén mellorará a cohesión territorial, tamén beneficiará outros concellos, e non entendemos por que o Partido Popular ten interese en poñer paus no camiño daqueles concellos que queran unirse á área metropolitana. Votaremos, por último, a favor da emenda 8 do BNG, que engade unha disposición transitoria que establece a necesidade dun calendario para o traspaso delegación de competencias entre as distintas administracións afectadas e área metropolitana. Sabemos que se con calendario moitas veces as cousas se dilatan no tempo, sen calendario podemos eternizarnos a hora de levar adiante as modificacións que hoxe aprobaremos a través desta lei. Polo tanto, votaremos a favor de todas as emendas presentadas que foron rexeitadas, agás as emendas 8, 11, 12 e 16 de AGE, ás que pediremos a votación por separado para asternos nas mesmas. Pola miña parte, nada máis, moitas gracias. Gracias, señora Martínez.